Cun total de 11 manifestacións e 2 concentracións, persoal sanitario e miles de usuarias e usuarios respostaron á chamada da Plataforma Sindical da Saúde nas áreas sanitarias para denunciaren o desmantelamento da sanidade pública e exixiren outras políticas que preserven o seu carácter gratuito e universal. Estas movilizacións son, para a CIGA Saúde, a demostración do malestar que hai entre a cidadanía por mor das políticas do Partido Popular e constatan que as galegas e galegos non imos consentir que se venda a sanidade pública para beneficio das súas empresas amigas, deixando a unha grande maioría da poboación sen máis prestacións que as básicas a medida que se poñan en marcha os procesos de privatización. A movilización está convocada en contra das políticas privatizadoras do Partido Popular. E non imos parar de movilizarnos hasta conquerir que este goberno, o PP e a Consellería de Sanidade retire todas as medidas privatizadoras, revirta ao sistema público todos os servizos privatizados, retire o decreto de xestión clínica e o devolva a mesa sectorial para negocialo, porque non somos os únicos que estamos a decir que ese decreto é un perigo para a sanidade pública, sino que ven avalado incluso polo informe do Consello Consultivo. E ademais, exiximos que os orzamentos da Xunta den un orzamento á sanidade para garantir esa sanidade a que temos dereito, universal, de calidade e pública, porque xa financiamos cos nosos impostos. Facemos unha valoración positiva porque esta é unha manifestación máis que estamos facendo nos últimos meses, porque realmente se están dando motivos para que nos manifestemos, para que saíamos á rúa, e o que fixemos foi un chamamento á cidadanía para que salira a manifestar o seu desacordo con estas políticas privatizadoras e de recortes, e pensamos que houve unha resposta importante da cidadanía, que a cidadanía está na rúa dicindo que non quere estos recortes e privatización da sanidade pública. Eu creo que cada vez máis temos conseguido convencer a cidadanía que ten que salir a defender a súa sanidade, porque o que está en xogo realmente é a sanidade pública de todas e de todos, que se pode perder de seguir adiante estas políticas. A Consellería de Sanidade, que siga a mentir, que les quere confundir a opinión pública, prometeron, incluso en sede parlamentar, que non se van a privatizar servizos de bata branca, os servizos prestados por personal sanitario. Eso é unha das súas mentiras. Xa ven de corroborar que quere privatizar tamén os servizos sanitarios, porque en este momento está en marcha a privatización do servicio de esterilización co posición de todo o personal e con un informe técnico cualificado dos profesionais da sanidade pública, e eles non son capaces de presentar ningún informe técnico que avalíe a súa medida. O que vamos a facer é responder a todos os actos privatizadores de recortes e de pérdida de calidade da sanidade pública. Por lo tanto, vamos a dar resposta a todas as medidas que se tomen desde a Consellería de Sanidade, desde a Xunta de Galiza, vamos a dar resposta a todas as medidas que se tomen. E intentaremos dar respostas variadas, buscar fórmulas para que a cidadanía se exprese e exprese o seu desacordo con estas políticas. É a única forma que temos de que o Partido Popular mude de opinión e cambie de políticas. Non temos outra, entón temos que intentar convencer a cidadanía que exprese a súa opinión.